Crear un fondo de traxe tradicional galego é unha iniciativa que a Asociación Rechouchíos de Taboada poderá levar a cabo coa achega de 12.000 euros da Deputación. O presidente da institución provincial, José Tomé, vende a asinar un convenio coa presidenta da entidade cultural, Carmen Vila, co obxectivo de preservar e promover esa parte da nosa identidade como pobo. O acto tamén asistiu o alcalde de Taboada, Roi Rigueira. José Tomé considera que este tipo de apoios son fundamentais para manter vivas as nosas tradicións, achegalas ás novas xeracións e seguir coa promoción da nosa riqueza cultural. O financiamento do proxecto, distribuído en 3 anualidades, facilitará a confección dos traxes tradicionais en xornadas abertas á participación da veciñanza co asesoramento de profesionais. Ademais, a Asociación Rechouchíos poderá seguir desenvolvendo o seu labor educativo e cultural dirixido a recuperar e fomentar a tradición galega.